Despois de 12 anos no cargo, divididos en dúas etapas, Francisco González deixou a presidencia do Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo. O seu cargo ocupará agora un membro do seu equipo, Alfonso Martínez, elixido polos socios. O novo equipo directivo tivo hoxe a súa primeira reunión co alcalde. Nela falaron dos puntos a desenvolver nos próximos anos. As prioridades da nova directiva pasan pola promoción e o mantemento dos servizos. Claro, nuestras prioridades se basan en la promoción. Se basan en la promoción y en mantener los servicios. Nosotros luego a nivel interno, nosotros tenemos nuestros propios servicios y al final lo que trabajamos y lo que buscamos nosotros es mantener unido al sector, pero nosotros lo que demandamos con las administraciones es colaboración, sobre todo para promoción y para la marca Sanxenxo. O sea, la marca Sanxenxo tiene que estar por encima de todo y lo que tenemos que seguir potenciándola y que siga siendo lo que es, pero no podemos bajar la guardia y seguir trabajando en esa línea. O alcalde agradeceu o traballo feito polo anterior presidente. Telmo Martín asegurou que o reto agora é aumentar os visitantes durante a tempada baixa. É que con esta nova etapa que se abre o que temos é que loitar todos, e o Concello tamén, lóxicamente, para que esa temporada baixa poidamos duplicala na próxima década. Se agora temos 300.000 pernotacións en temporada baixa, o que queremos é duplicar nesta próxima década. E para iso o que hai que facer é seguir con esta colaboración, reforzar, e nesta nova etapa o que temos é que poñernos esa meta de que na próxima década tratar de duplicar as persoas que pernotan aquí, non? Unha das primeiras medidas que estudian dende a nova directiva do CETS é a de crear eventos para atraer aos visitantes. Nosotros para la temporada baja lo que proponemos es la creación, tenemos que intentar crear algún tipo de evento que sea incluso nuestro, a lo mejor no exportar o traer algún evento nuevo, sino crear algún evento nuestro propio, que de esa manera le dé contenido a la gente que vaya a visitarnos. De todas formas, lo que intentaremos es al alargar la temporada más allá de los meses de verano hacia un lado y hacia el otro. Telmo Martín quixo destacar todas as actividades e paisaxes que ofrece Sanxenxo durante o verán. Seguirá traballando para aumentar o turismo en tempada baixa, o que beneficiará tanto a economía como os postos de traballo de Sanxenxo.